Organiza Concello de Barro. Convídante Taller Emicar, a reparación do teu coche nas mellores mans, mecánica en xeral, chapa e pintura e cambio de neumáticos. Garural, infraestructuras contra incendios, rutas de sendeirismo e áreas recreativas, restauración patrimonial e traballos en madeira e selvícolas. Supermercado Atlántico, calidade e prezo na túa tenda de confianza, aberto ao mediodía. Clínica Dental Xesús Domínguez, odontoloxía xeral, implantes, ortodoncia, periodoncia e próteses, en Barro e en Cuntis. Novo estilo mobiliario, solucións para amueblar e decorar o teu fogar cos mellores prezos. Descubre as novidades do verán. E Tanatorio San Marcos, todos os desexos son importantes. Nos cumprimos o derradeiro. Hoxe de festa en festa veñemos ata Barro. Festa do viño de Barro. Así que nada, imos a ver como está aquí a xente pasando e de paso imos tomar un viño. Veña. Darnos as gracias por acompañarnos aquí, darle as gracias ao presidente do Consello Regulador que tamén nos acompañe
Decir que esta festa naceu fai 44 anos para vender os excedentes de viño de unha produción moi abundante e ao longo de todas estas décadas foi evolucionando igual que evolucionou a nivel social e a nivel económico o mundo do viño, non? Aquí fomos capaces de irnos adaptando a esas circunstancias, pero ao mesmo tempo convertir esta festa no gran evento social donde amigas, amigos, familiares nos xuntamos tomando unhas copas de viño ou disfrutando de outro tipo de ofertas que pode haber alrededor da festa ou mesmo xuntándonos nas nosas casas. Entón, é unha maravilla ver que a xente sigue participando deste evento e sigue disfrutando dele. Nós, desde que empezamos a organizar a festa, buscamos que houbera un pregón este día da inauguración. Entón, sempre queríamos que nese pregón foran protagonistas personas daqui de Barro que tuveran algo que contarnos, por o seu papel social, por o seu papel de calquer tipo, porque pensamos que é moito máis bonito que sean veciñas, veciños de Barro, que nos conten o que queiran e non traer persoas do mundo xa profesional, non? Este ano estuvemos dando unha voltiña de a ver quen podía ser esa persona, entón veunos a cabeza que hai unha agrupación, a agrupación Amor Ruibal, que cumpre 40 anos. Para nós, todas as agrupacións culturais e sociais teñen un papel fundamental para dinamizar a sociedade, pero logo moitas delas tamén teñen un papel fundamental para enseñarlle a nenas e nenos do noso concello, neste caso, o baile tradicional, a música tradicional, noutros casos o canto coral, noutros casos música de banda, calquer tipo de actividade que faga unha asociación no Concello sempre é moi de agradecer. Se ademais fai unha actividade de formación, moito máis. E logo, se cumpre 40 anos dinamizando a vida social do Concello e ao mesmo tempo enseñándolle a tantos dúcias, centos de persoas o noso baile tradicional e a nosa música, que menos que sexan os protagonistas principais desta edición da Festa do Viño. Entón dixamos, ten que ser unha persona que fale. Quen? Pois estuvemos indagando e vimos que había unha muller que forma parte desde fai 30 e tantos anos da agrupación, que empezou con 6 anos, agora xa temos poucos máis, agora tamén xa é mamá, pero que nos parece que é a historia viva do que foi a agrupación Amor Ruibal durante todas estas décadas e que estamos seguros que vai seguir a cumprir outras tantas. Entonces, deixo-vos con Iria, que nos vai a dirixir o seu pregón. Benvidos a todos e todas, veciños e veciñas, amigos e familiares, á 44ª edición da Festa do Viño. Teño que confesar que foi toda unha sorpresa para min esta elección, pero que ao mesmo tempo síntome moi orgullosa de poder facelo e falar en nome de todos os que formamos Amor Ruibal. É para nós unha honra que este ano 2023, no que cumprimos 40 anos, se nos dé a oportunidade de comezar a festexalo, nada máis e nada menos que nesta festa, xa que para nós ten un significado especial. O grupo de danzas Amor Ruibal naceu un bo día do mes de outubro do ano 1983. Dende aquela, non deixamos de levar o noso folclore e o nome de Barro por toda a xeografía galega, española e parte do estranxeiro, mediante a participación en numerosos festivais e intercambios culturais. Toda esta traxectoria ao longo destes anos foi e é posible grazas ás persoas que formaron e forman parte de Amor Ruibal dun xeito ou outro. Refírome, pois, ás diferentes directivas, profesorado, compoñentes e, por suposto, familias. Grazas de corazón pola vosa constancia, traballo e bo facer. Non me podo esquecer das diferentes empresas, establecementos, comunidades de montes e comisión de festas pola súa axuda e colaboración. Grazas tamén, por suposto, ao Concello polo apoio prestado durante estes anos e por contar con nós en datas tan sinaladas. A Festa do Viño sempre foi unha data moi importante para o noso grupo, pois marcaba o inicio da tempada. E nela non só estreamos pezas de roupa, senón tamén novos bailes e, como non,
novos integrantes. Para nós son días e momentos de nervios, de emoción e de moita ilusión. Horas de ensaio e traballo que se ven reflectidas nun día como o de hoxe e que esperamos poder compartir con todos os que estades hoxe aquí polo menos outros 40 anos máis. Isto é para nós a Festa do Viño. Estreo, bailes, pero sobre todo emoción, moita emoción. A mesma que sinto hoxe diante de todos vós, como membro de Amor Ruibal e como veciña de Barro. Para min, Amor Ruibal é moito máis que unha agrupación. Pois forma parte da miña vida dende que tiña 6 anos. Foron moitos os momentos vividos, as experiencias compartidas, moitas amizades que aínda perduran no tempo, innumerables anécdotas divertidas, en fin. Un sentimento para o que non atopo palabras, pero que naceu en min grazas a unha persoa moi especial, Ane Negreiro. Que sempre o dou todo polo grupo e os seus integrantes, transmitindo a súa ilusión a cada un de nós. Agora, que son nai, e o meu fillo Mauro me acompaña os venres aos ensaios, gustaríame contaxiarlle esta ilusión, este cariño que sinto polo folclore e que espero que poida disfrutar tanto como a min. Xa remato, Grazas a todos e todas por vir, por acompañarme. Gracias ao señor alcalde e ao resto de corporación por brindarme a oportunidade, como membro de Amor Ruibal, de dar comezo a esta festa. Agora sí, a disfrutar. Viva Barro e viva a Festa do Viño 2023. Aquí o amigo Carlos, o amigo Dionisio e un servidor tuvemos a honra de inaugurar a primeira festa tocando aquí, en Barro, na primeira festa do Viño. Algún non naceu e os outros andan por aí, non se acordarán evidentemente porque 44 e con tanto viño que en carallo se vai acordar. Gracias a todos e procuraremos que ustedes pasen moi ben. Un aplauso por favor para Amor Ruibal, para todos vostedes que seguramente sin público non hai festa, e sin festeiros tampouco.
estamos aquí con Iria, a pregoeira este ano do 44 aniversario do que é a festa do viño. Contanos que para ti ser pregoeira hoxe aquí, que foi? Pois foi unha sorpresa, antes de nada. A verdad que non me esperaba que me elixiran, pero de feito cando me chamou non sospechaba que era para isto. Pero bueno, ao principio non estaba moi convencida, pero ao final aquí estou. Bueno, pues tú eres unha trayectoria de moitos anos, e ves como representación do teu grupo. Sí. E aparte ti levas desde os 6 anos. Desde os 6 anos, sí. Empecé fai moitos anos. Como a min empezaron moitos outros rapaciños, pero foron deixando polo camiño. A verdad que eu son a única que aguanto tanto tempo daquela. Contanos unha anécdota pequena, que teñes un recordo. Pois mira, unha graciosa, cando inauguraron o pabellón municipal de aquí, recordo que tamén inauguraban un instituto, entón tivemos que tocar a gaita, porque eu tamén toquei a gaita no instituto, e logo mentres daquela era Fraga, viña en coche, nos tiveramos que baixar correndo coa gaita a costas, dende o instituto hasta o pabellón. Tivemos que botar unha carreira porque ainda queda bastante lonxe. Eso, nada, esa foi algo moi gracioso que... Pero bueno, millares de anécdotas nos pasaron. Bueno, estamos aquí co presidente da Denominación de Orixe en Rías Baixas, Isidoro. Bueno, contanos un pouquiño como che parece esta festa. Bueno, esta festa, eu son o presidente da Denominación de Orixe en Rías Baixas, me parece que é unha festa que xa a Rías Baixas está adoptando por apostar tamén por ela. De feito, ten un presupuesto para esta festa, colaboramos co Ayuntamiento de aquí de Barro, varios viños nosos aí que temos aquí etiquetados, varias marcas, con denominación de origen, que levamos uns cuantos anos xa apostando por ela. Porque aquí no Concello de Barro tamén hai bodegas que están dentro. Aquí no Concello de Barro hai varias bodegas xa que están dentro da denominación de origen, e ademais hai moitas hectáreas plantadas de Abariño, o cual pertenecen á denominación de origen, que é un apoio tamén para nós. Hoxe vamos a probar un pouquiño dos caldos, sobre todo de aquí, de Barro, non? Pois sí, bueno, aunque aquí eu creo que veñen bodegas tamén de zonas límitres con Barro, pero que sí, que normalmente veñen as de aquí tamén. Teñemos viñedos aquí todos. Exactamente. Pues nada, disfrutar deste 44. Pois moitísimas gracias, que todo o mundo disfrute delas. Gracias. Bueno, de Pontevedra. Soy de aquí de Barro, bueno, yo vivo en Pontevedra, mi madre vive aquí en Barro y mi hermana y tal. Pero nada, muy bien por ahora muy bien, muy bonito todo, muy bien, a ver cómo acabamos. Bueno, a ver cómo... No acabar, mañana hay que ir a trabajar, o sea que a ver qué tal. A ver qué va. Entonces acabaremos bien, hombre. Siempre. Que se no por todo traballo. Bueno, pero para poder entrar, no para quedar tirado a la puerta. No, pero muy bien todo por ahora, el pregón muy bonito y todo muy agradable por ahora. Esperemos que siga todo igual, a ver a las ofertas qué tal están. ¿Cuántos viños levamos? Eu ningún. Entonces, ¿por qué estamos tan contentos? A partir das 12 da noite cerveza. Ah, vale. Entonces, ¿qué? Entonces, se é festa do viño, que beber viño. É moi agresivo. Pues porque, joder, estamos na festa do viño, despois na porta para fora toma cerveza. Por a tradición. Claro. Pero non rompemos a tradición. Bueno, moi violento, moi violento. Son de Caldas de Reis, dunha zona de San Clemente. É moi violento. Si, veño aquí todos os anos á festa. Porque estás ofrecido o viño de aquí, non? Si, home, gústame máis que o de Barrantes. Ah, bueno. Máis que calquera albariño do outro lado tamén. Si, tamén. Máis que o albariño do outro lado, e o domingo dan sardiñas e todo. Moi violento. Sí. Habrá que vir o domingo tamén. Home, hai que vir o domingo todos os días, estamos de festa. Vendo viño, xa a mitad do chollo está feito. A mitad do chollo, a outra mitad hai que comer tamén, senón... Home, claro, hai que arrimar algo sempre, claro. Porque o viño este está bo, non? Está moi bo, moi bo. Pero así, con mellor con unha tapiña de algo, non? Eso, máis pa diante xa iremos poñendo algo de sustancia. Estamos aquí co grupo Os Alegres de Pontevedra. Bueno, alegres sodes bastante. Bueno, a ver, eso que ainda non chegou o viño á Ribeira, pero cando chegue se verá. Escoitemos dicir que levades vindo aquí. Empezachedes o primeiro ano. O primeiro ano estivemos aquí inaugurando esta festa. Hai 44 anos. Hai 44 anos.
Daquela seguramente... Non chavales, Uy, chaval, Estamos feitos como como ahora, chavales. vamos, igualito estaba. No, digo agora. Ah, vale. O traxe o mismo. No, bueno, carallo. Hai que ir cambiando que non nos fichamos parmedras. Sendo de viño tamén. Tamén. Toda a xentiña por aí que están invitados á festa do viño de Barro. Viño ainda hai. Barro nunca non choveu, pero viño ainda hai. Pues bueno, como acabamos de chegar aí un ratiño, de pronto xa ben, como sempre. Sí. A ver, estas festas, pues, desde que empezaron, a verdad que o cambio que sufreu esta festa desde os seus inicios a como era, pues desde que Rías Baixas se empezou aquí a cambiar isto, pues que a verdad que millor, non? Isto vai mellor, a calidad, o viño, a xente incluso que non viña ahora ben. É moi ben, estupendo. Que están traballando ben para que esta festa siga aí sendo boa. Sí, creo que ainda irá mellorando seguramente. O entorno é espectacular. Sí. É un referente Barro, ademais tamén ten bons viños. Bueno, eu creo que isto vai seguir a máis, non? Bueno, pois nada, pois a seguir disfrutando do viño. Non cabe duda, non cabe duda. O viño ben, está rico, está rico. E a festa tamén, non? E a festa tamén, todo de maravilla. A ver se hai que nos invita ao pulpo. Bueno, a ver se hai que nos invita ao pulpo, di, non? Claro. O viño xa invitaron, O viño xa me E invitaron. o pulpo igual se invita ela, non? Bueno, pero non é rentable. Porque é do mismo bolsillo. Sale todo do mismo bolsillo. Bueno, pues nada, habrá que seguir buscando. Ti sigue por aí botando a caña a ver si... A ver se pica. A ver, teño aí o xenro, hai unha pandilla aí que bajar a son empresarios, non hai problema. Aí hai. Pues veña, que teñades sorte, lo. Vale, a vos. Xa para disfrutar, non? Hombre. Ainda non probastes? No, de momento no. Para o catar ahora, así solo ou con algo máis? Hombre, hai que picarlle algo, solo non Senón pode ser. eso, pa canto sea a botella esa? Un pouco de... Pa canta xente, pa canta xente. Non sei, 4 ou 5. Ah, bueno. Que non teñes que repartir moito tampouco, senón non dá nada. No. Piño que estás a enredar aí? Estou aquí que me deron aquí esta pulsera, pero desarmouseme aquí o tenderete. Eso que é pa... Ten plan barra libre ou que é pa que é? Eu pensei que sí, pero resulta que non. Non é para a barra libre, eu pensei que era para a barra libre, pero nada. E xe, probaste o viño xa ou non? Ainda non, estou esperando aí por uns compañeros e vámoslo probar agora, a ver como... Pero temos aí moita variedade para probar. Aí desde 8 euros hasta 15, o que queiramos, iso a escoller. Pois nada, pois a ver que tal está este ano. Vamos probar a ver que tal está. O ano pasado estaba moi bo, este ano esperemos que estea bo tamén. Pois nada, disfrutar do viño entonces. Moitas gracias. Bueno, pois nada, despois de tomar o viño e tomar unhas tapiñas, pois agora toca bailar. E aquí a xente xa está marchando para o baile, así que vamos para lá tamén. Viña, vémonos agora. Una
Bueno, por favor, venga aquí, vamos a ver. Vas a casar, entonces? Sí. E cando é a boda? O 1 de julio. 1 de julio. E hoxe a despedida aquí en Barro. Aquí, sí, pola Marbella. Como que en Marbella no? Aquí en Barro, non? No, sí, pero pola Marbella. Bueno, e despois que? Todo fin de semana ou solo hoxe? No, todo fin de semana. Todo fin de semana. Fin de semana. E onde sodes vos, non? De Santiago. Ah, vale. Pois nada, a disfrutalo con moito viño e moito baile, non? Moitas gracias. Eña, enhorabuena. Gracias. Que tal? ¿Dónde somos? ¿De aquí? ¿Qué? Somos de aquí de Barro, ¿no? Sí. Es que vimos a la festa porque, bueno, ¿qué? Como todos los años de que viene aquí, es un fiestón. Mola buscar aquí diante de la orquesta. Hombre, para disfrutarlo lo mejor posible. Sí. Ay, hombre, claro que sí. Estas dos hay que aprendérselas porque hay que bailarlas todo el verano. Aquí viñemos a beber ou a bailar? A bailar, a bailar. A bailar. A ver, pues veña, empezad aí. Viño de Barro. O viño de Barro, claro. Que tal? Ben. Te veches agora con viño? No, viño no. No. Alcohol nada. Pero va, porque hay que bailar, pero bailar sí. Bailar sí. Rezándole a Dios para repetirlo otra vez. Que la noche se debe. ¿Cómo estamos pasando, ben? Tomamos algún viño xa ou ainda non? Tomamos algún viño hoxe xa? No. No? No. Pero bueno, queda fin de semana largo, non? Sí, sí. Oita é larga, Por eso, xa. larga. Bueno, e bailar tamén, sabes que está desanimado, Hombre, a festa é para iso. É para iso, en verdad. pasalo Xa ben. viajaras tamén de festa este ano, non? Aquí tamén. Festa. Home. Hace tiempo no pensaba en ti, borracho a tu vista me metí. Bebía, yo sé que a ti te va bien, que de mí tú no quieres saber. Yeah. Viviendo en un invierno medio tipo enciende. Jugando contigo como si fuese bien. Ahora sé que no me voy a conquistar tu familia, que no lo digas, vas a ser mía. Bueno, que animado está aquí a xente, a ver, contadme, onde sodes vos? Nos. Aquí. De Cuntis. De Cuntis, se vindes aquí á festa, a de Caldas, bueno, vindes aquí á festa do viño, pero non vindes a tomar viño, vindes a bailar. E viño que? Viño nada. Ainda non probaste? No. Pois tens que probar porque está moi bo, Que tal? Viñeche a festa do viño, que? Viño que? O viño non o provei. Pois tens os labios así un pouco... É o pintalabios. Ah, é o pintalabios, color viño. Ah, moi ben. Bueno, nada, ahora a bailar, non? A bailar toda a noite. Toda a noite. Toda a que se poida. Pois nada, disfrutar, Moi ben. unha orquesta, logo ven a outra, bueno. Isto é unha festaza, Aquí todos os anos, todos os anos, sí. Nada, a disfrutalo. Moi ben, gracias. Voy a reír, voy a gozar, vivir mi vida, Voy a reír, voy a
Bueno, aquí a festa continúa, aquí non hai parada, aquí hai que bailar. Así que imos a publicidade, nos imos botarlle un baile, así que vémonos despois. Veña. Concello de Barro. Convídante Taller Emicar, a reparación do teu coche nas mellores mans, mecánica en xeral, chapa e pintura e cambio de neumáticos. Garural, infraestructuras contra incendios, rutas de sendeirismo e áreas recreativas, restauración patrimonial e traballos en madeira e selvícolas. Supermercado Atlántico, calidade e prezo na túa tenda de confianza, aberto ao mediodía. Clínica Dental Xesús Domínguez, odontoloxía xeral, implantes, ortodoncia, periodoncia e próteses, en Barro e en Cuntis. Novo estilo mobiliario, solucións para amueblar e decorar o teu fogar cos mellores prezos. Descubre as novidades do verán. E Tanatorio San Marcos, todos os desexos son importantes. Nos cumprimos o derradeiro. Pois seguimos aquí na festa do viño de Barro e hoxe pois tocan as catas de viño e despois vai haber sardiñada, unha concentración de motos, vamos, moitas cousas, así que esperad aí porque vamos logo contar. Bueno, estamos aquí na Festa de Barro, na cata, bueno, contanos un pouquiño como vai isto. Ben, estamos catando os viños acollidos á denominación de origen Rías Baixas e estamos catando na cata final ahora 11 viños, estamos rematando ahora e felicitar aos colleiteiros, felicitar as autoridades de aquí de realizar un evento de tanto nivel. E estamos aquí rematando esta cata que estamos un ano pois entendo duns viños de alto nivel. Sempre resulta difícil en este momento, pois este ano un pouco máis, pero bueno, en eso estamos tratando de facelo ben para que as cousas vayan ben no sector. Está sendo complicado o veredicto, non? Sempre complicado, porque sempre estamos falando de viños de moita calidad e crear diferencias entre uns e outros é moi difícil, pero bueno, é o noso e tratamos de facelo o mellor que podemos, en eso estamos. Bueno, pois que o veredicto sea bo e que, bueno, felicitar tamén a todos os colleiteiros porque todos fan un moi bo viño. Creo que sí, felicidades a
estamos aquí cas catas pois, do Blanco País, que como está sendo o tema? Bueno, son viños elaborados nas casas, como eran tradicionais de toda a vida. Estamos, efectivamente, co Branco País. A verdad que non é ese viño que había antaño nas casas moitas veces que furaba o estómago, que cando te dicían, ven, probar o viño da casa e tal, xa decía, joder, menuda penitencia. Non. A cousa foi mellorando, son viños que están moi limpos, teñen a súa característica, esas acideces bravas, difíciles e tal, están bastante controladiñas. A xente foi aprendendo a disfrutar, facer viños para que se poida mover durante todo o ano. Bueno, despois tamén, por exemplo, o color, vexo que hai uns que son máis pálidos, outros que son máis... Bueno, si, aí é un pouquiño máis, bueno, si a xente traballa con lagaretas tradicionais, ou si dentro da elaboración dos brancos utilizan o catalán roxo, que moitas veces tamén se empregaba, que sempre lle dá un chisquiño de tinte. E a acidez como lle regulan? No, a acidez é deixar os procesos naturais, hai unha segunda fermentación no mundo da elaboración de viños que suaviza moito os viños, estes viños a verdade que están bastante controladiños. Vale. E agora vamos a ir ca cata do Caíño, pode ser? No, neste momento vai nos tocar albariños, vale? Primeiro vamos a empezar cos brancos e agora vamos aos albariños, vamos a dicir, vamos a uva raíña das brancas, no? Deste territorio. Bueno, pues nada, deixate que tes moito que beber aínda. Bueno, catar, beber non, catamos. Bebemos despois. Vamos a catar albariños, que como foi esta? Pois ben, aí bastante reñida, pois porque había cousiñas curiosas, había outros, uns máis, outros menos, e moi curioso saber un pouco que estes colleiteiros que cos medios que teñen, que son básicos, de forma sinxela, pois fan viños que están moi bons. Sí. Que destacarías de algún? Pois, sobre todo, a limpieza, o cariño, co que fan o viño, pois porque se ven que hai matices, hai aromas agradables da variedad, e sobre todo, pois eso, limpieza. A limpieza que é importante. Vale, pois nada, veremos a ver o veredicto final, a ver como queda. Exactamente, vamos a ver que tal. Gracias. Aquí na Festa do Viño de Barro e ahora mesmo aquí unha concentración de motos. Bueno, que é a tú, a ver? A ver, unha lambretiña bella que está aí aparcada, ben, con un pouco de chuva, vimos hasta aquí sorteando esas curvas molladas e chegamos ben todos. E que vienes para tomar un viño, non? Efectivamente, a disfrutar da festa. Todos os anos vimos aquí, somos dun grupo de Pontevedra das Avespas do Lérez, e todos os anos reunímonos aquí nesta festiña. Bueno, pues a ver se deixa de chover agora, que tampouco non é moito que cae, e a ver se vamos, poder comer unha sardiñiña. Hai que mollarse por fora e por dentro tamén, un poquinho. Bueno, estamos aquí con a organización deste evento, no medio da Festa do Viño, dime, cantas motos van a vir hoxe, máis ou menos? Pois non sei, pero temos xuntado a veces 100 motos. Hoxe está así un día un pouco malo, a ver se aproxima máis xente por aquí. Sí, bueno, a ver se abre un pouquiño para que a festa estea mellor, non? Sí. Pero vamos, en general a xente suele responder ben a esta festa, non? Sí. O ti que moto tes aquí? Eu teño unha lambreta, aínda que somos das Vespas do Lérez, eu teño unha lambreta. Bueno, vendes aquí todos os anos, polo que nos estaban dicindo, para tomar un viño, unha sardiña, non? Un viño, unha sardiña, sorteo de xamón, esas cousas que molan moitísimo. Bueno, ahora é importante que pare de chover. Sí, pero non temos problemas, saímos coas motos sin problemas. A cuestión é porse un impermeable e xa está, non hai problema. A ilusión é salir da casa con ganas. Exactamente, cover os amigos, mover as motos, pasar un poquinho de festa pola mañán, iso é importante, non? Que din, non hai... Coas motos non hai... O tempo da igual, hai que ponerse roupa de agua, e xa está.
Bueno, estamos aquí na cata do viño, ahora mismo é o viño tinto. Vostede que é cosechero tamén, non? Sí, sí. Que viño fai vostede? Albariño e Mencía. O meu non entra nesta categoría de tinto, non entra nunha cantería especial. Ah, vale. Eu non compite cos tintos do país. E outro, o blanco? O blanco é Albariño. Pero tamén compite aquí? Sí. Vostede está aquí as pensas do que diga jurado para ver o... O resultado non dan hasta despois. Aquí non se sabe nada, aquí é por ver, pero non. Bueno, que tal foi este ano cosecha? Bastante ben, pareceme. Sí. Hubo moito viño? Sí, non, máis ou menos igual que o ano pasado. É de calidad, mellor ou igual? Sí, pareceme que está ben. Ahora esta xente é que sabe. Bueno, estamos aquí ca cata do viño tinto. Bueno, que como ves estes viños? Vexos moi ben. O que pasa é que como siga probando este ritmo, igual xa os seguintes non os vexo tan ben. No, bueno, pero de color, que de color? Fantástico, color precioso, un rosario intenso, isto é un lila único aquí en Galicia e debería ser o color oficial da nosa bandeira. Isto é unha maravilla. Bueno, aparte mancha un poquinho os dentes. Mancha un pelín, pero bueno, forma parte do proceso. Non pasa nada, pero por dentro reanima a alma e o espírito. Isto é medicina para o corazón. Bueno, pues nada, vamos a recomendarlle a todo o mundo que beba viño... Por favor, beban deste tinto, por favor. E que veñan aquí á festa do viño de Barro. Bueno, estamos aquí na festa do viño de Barro e están preparando a sardiñada. Cantos kilos de sardiña van a asar hoxe? 320. 320 kilos. Bueno, dará tempo a asar todo? Vexo mal. Non creo que nos dé tempo. Bueno, o importante é que veña a xente a comela toda, non? Exactamente. 2 barcos de sardiñas son. 2 barcos? Un de Riaxo e outro da parte de Vigo. Pues a ver que sale de aquí entonces, non? Bueno, estamos aquí na festa do viño de Barro. Como está ese viño? Bo. Malo? Está malo? Non, que vai rubioso. Están aí abaixo catando, pero ustedes tamén están catando aquí, non? Sí. E que tal? Bo, é un rubioso bo, que me gusta. Sí? Pouco frío. Pouco frío? Bueno, a ver que esperar que se quente logo ou non lle dá tempo. Non lle vai dar tempo. Así gente botella, a ver si que poñan fora xa. De Gondomar, vides a propósito... Vale, que moto tendes vos? Unha Vespa. Vides desde a Naca a Vespa? Ai, tamén. Estás tomando ahora un viño, un albariño, pode ser? Sí. Que tal está sendo? Estamos, non? Sí. Bueno, como estamos poñéndonos aquí, non? Tío, sí, a verdad. Estamos poñendo como pepes. Sí, non? Que tal está este viño? Está bo, moi bo. Aí comendo algo sempre baixa mellor, non? Dijo Cheu que desde onde a noite. Carai, isto é desayuno, non? Xa había fama. Un desayuno con viño, carai. Bueno, é máis unha copa de aguardente a mañán. Ah, vale, é un bo desayuno, sí, señor. Desayuno. E despois agora unha sardiña en riba. Pois toca unha sardiña, sí. E despois que o xantar ou xa non quedamos para o xantar? Pois habrá que xantar algo, porque isto é todo así unha cousiña para tomar o viño. Claro.
a festa do viño, claro. Home, non, que va, non van a beber solo de barro. Hai moito viño este ano. Bueno, nada máis ou menos, como sempre. Bueno, e que, despois unha sardiña... O que faga falta. A que marcha o autobús? O autobús é o carro noso, como digo portugués. Temos o noso carro. Bueno, entón agora habrá que comer con un pouquiño, unha sardiña despois. Exactamente, aí, así é como hai que facer festa. E despois que, ao xantar tamén vamos ou non? Ao xantar hai que xantar tamén aí debaixo dun árbol, e se tuéramos día, se non, xa buscaremos unha obra por aí ou calquera cousa. Bueno, parece que está abrindo, non? Abrindo. Vamos a ver se abre. Pues nada, disfrutar do viño. Vale. Bueno, estamos aquí en Cacharanga, bueno, un día estupendo hoxe, ao final, medio chovía, medio tal, e agora está salindo o sol. Pois ahora, perfecto, verdad que a mañá estaba chovendo e agora, pois parece que empezamos a tocar e sale o sol. Sí. Está aguantando o día, a ver se queda así todo o día e perfecto. Bueno, é facer que a xente disfrute un pouco tamén, non? Eso vimos a que a xente baile, disfrute, tome un boviño e a pasar o día aquí en familia, en amigos e a disfrutar. Nada, deixamos aquí co charanga e a disfrutar dela. A disfrutar a Cacharanga Alambique que vimos aquí do lado de Meis e nada, pois a pasalo ben. Estamos co alcalde de Barro para facer un poquinho un balance do que foi este fin de semana do Festa do Viño. Contanos un poquinho. Eu creo que foi unha festa moi potente, non? Tuvemos a sorte de que o tempo nos acompañou hasta hoxe, entón vai moitísima xente a disfrutar das distintas actividades que se lle propuxeron na programación da festa e eu creo que, bueno, o balance globalmente é moi positivo. Bueno, e aparte, bueno, este ano hai sempre unhas orquestazas, despois o das catas é moi interesante, o outro día co pregón tamén, bueno, foi unha maravilla. Non sei, eu creo que aquí a xente quedou moi contenta. Pois sí, no, a ver, nós procuramos facer a festa moi nosa, non? Entón, por eso, sempre buscamos pregoeiras, pregoeiros daqui do Concello e iso garantízache que hai moita xente que ven a participar desa actividade
porque é alguén coñecido, alguén cercano, non? Alguén que fala do daqui. E logo, pois, bueno, as verbenas procuramos que a xente disfrute o máximo posible, hai xente que lle gusta ver espectáculos das grandes orquestas, hai xente que lle gusta vir, sobre todo sábados, a ver orquestas moi de bailar, porque disfrutan moito bailando, e logo, bueno, pois é un evento que eu creo que xa para os veciños e veciñas de Barro moi consolidado, pero tamén para todos os veciños da contorna. Bueno, sí, porque tamén aí para Sardiñada hai xente que ve un autobuses e todo. Sí, xa sempre chaman con moita antelación para saber se mantén a sardiñada, porque hai xente que xa ten a tradición de vir hasta Barro. Toman as sardiñas, logo veñen hasta Pazo, proban os viños, e, bueno, crean ambiente tamén, e hai que manter certas tradicións que teñen un tirón e teñen un público sempre garantizado. Pois nada, seguir disfrutando pois desta última xornada e nada, esperemos que po ano poida ser mellor, polo menos. Eso intentaremos, sempre ir a máis. Están muy buenas, sí. Muy buenas, muy ricas. Siendo gratis no se le puede pedir más. Pero mellor que estén un pouco vos tamén, ainda que sean gratis. No, pero está muy buena, sí. Non se ve, non? Para el año más, sí, muy bien, sí. Pues nada, disfrutar. Está buena, gracias. Veñense moitos anos aquí, a ver se chegan para todos. Creo que sí, bueno, xa non hai moita xente. Para os de atrás non se chegará moito, pero bueno, que chegue para nós, polo menos. Moita xente non ve como se va chegando un dedo. Bueno, hombre. Bueno, por ti, Lao, porque estás aí repartindo para todos e ti non bebes, Lao. No, eu non podo beber, que senón igual me equivoco, igual yo dou agua, el debe de viño, e non pode ser. Bueno, a salud de todos, veña. Xa consigo o viño, pero que o problema é que o viño se o bebo solo vai me subir moito, así que a ver se me dades por aí unha sardiña por aí, jo. Sí, viña. Pero unha sola, unha sola porque senón... Veña, perfecto, vale, pois nada, pois xa ten cabeza aquí, mira, bueno, pois nada, bueno Impórtese que como aquí xa un momento, viña, va. Nada, chicos, vémonos despois, eu agora vou a seguir con esto que están buenísimas, así que nada, veña. nos que, en moitos casos, participa toda a familia e que son moito máis que viño. Son parte da nosa terra e da nosa tradición vitivinícola que foi pasando de xeración en xeración. O número de viños que se presentou ao concurso é moi elevado. Por iso, os premios decídense en dúas catas.
Na primeira cata, un panel de cata local, formado por veciños de barro. Seleccionou os viños que pasaron á final. Este panel de cata estivo formado por Daniel Ferreiro, Ana Fontán, Manolo Silva, José María Buiní, Javier Núñez e Daniel Vázquez. Para eles e elas, un fortísimo e merecidísimo aplauso. Unha vez que a cousa se puxo seria e para garantir a imparcialidade na selección dos mellores viños, entrou en escena un panel de cata profesional, que esta mañá catou os viños finalistas. Paso a presentárvolos e pídolle que vayan subindo hacia arriba. No quinto premio, dado por Gómez Hogar, Mariló Rodríguez Ortigueira. No cuarto premio, Roberto Amor. Premio doado por Internor SL. Toma, ya te has que secar. No terceiro premio, donado por Neumáticos Prado, Guadalupe González Casal. Aquí co primer premio de Branco País. Sí, señor. Bueno, que tal? Supoño que ilusionado ou non? Ilusionado, non? Hombre. Que cal é o truco para haber ganado o premio? Facelo ben. Facelo ben? Sí. Pero E ter boas viñas para facelo. Bueno. Porque o viño non se fai de... hai que facelo de uva que sea boa. Dá traballo. Eso mesmo. Bueno, canto tempo lle dedica ao... Agora estou jubilado, dedicolle o mar do tempo. O mar do tempo. Pois entonces ahora vai ganar o primer premio sempre, non? Intentarei, non? Bueno, pois veña, que teña moita suerte. Bueno, enhorabona por haber ganado o primer premio. Vale, gracias. Primer premio do Albariño, non? Sí. Que se te sentes orgulloso, supoño, non? Das tuas viñas. Home, por suposto, do meu traballo. Exactamente. Este é un traballo de todo o ano e que requeire moito sacrificio. Cantos litros produce a túa... 1000 litros. Sí. Claro, vender pouco, non? Supoño. Mais ben é unha cousa familiar e de amigos. Vale, porque esta cata é máis ben de... É de colleitas particulares. Sí. Isto non é viño etiquetado ni nada. Vale. Está fora da denominación de orixe. Eso é. Vale. Bueno, pois enhorabona por este premio. Moitísimas gracias. Bueno, primer premio de Tinto País. Sí, sin duda. Eu estuve ali nas catas e ali estaba complicado porque estaban aí mirando como manchaban, máis ou menos manchaban todos igual. Eu non entendo nada, pero cal é o truco para que o teu viño fose o primer premio? Bueno, o truco primeiro é cuidalo con cariño e sulfatar. Cantas mantas de sulfate tes que dar, Dios? Pois unhas 10, 12, 14, depende. Bueno, ese é o único truco ese? Bueno, acaricialas de vez en cuando, un pouco. Bueno. Bueno, pues nada, pues enhorabuena. Cantos litros faz máis ou menos o ano? Son uns 3.000, ou sí. Ah, bueno, bien. Pues nada, pues enhorabuena e nada, seguir cuidando estas viñas, Gracias. Bueno, primer premio do certamen de Albeño Rías Baixas, denominación de orixe. Como se chama a súa bodega?
Viña Almirante de Portas, sí. Viña Almirante. E canto viño produce o ano, máis ou menos? Ben, o sea, somos unha bodega de 500.000 de kilos para 500.000 de botellas. Sí. Vale. É dicir, bueno, pois este premio para vos, que representa? Bueno, máis que nada é a satisfacción, non? O sea, non podes contar vivir a conta de premios, pero bueno, é o primeiro concurso ao que nos presentamos no ano e xa apunta ben, non? Agora vamos ver que pasa tamén Cambados, Catas de Galicia, de Canter, e, bueno, é moi boa sinal, non? O sea, que che den xa un primeiro premio, pero, bueno, é a satisfacción de que tes un produto moi ben feito e que hai un traballo detrás de viticultores, de socios, moi ben feito, non? Vamos, é un recoñecemento pois que senta moi ben, evidentemente. Sí, plenamente satisfactorio, lóxicamente, non lle miras outro tipo de rendemento, pero algo está funcionando ben cando che recoñecen un primeiro premio. Enhoraboa, a seguir traballando igual. E aquí había unha serie de compañeiros no premio, no concurso, había moi bons viños e moi boas bodegas, entonces eso indica que hai unha liña que algo se está facendo ben e si, é moi satisfactorio. Pois enhoraboa, e a seguir cosechando máis premios e máis viño. Grazas. Eran viños de moita calidade e, sobre todo, darnos os parabéns aos que fostes premiados. Agora vamos a pasar a darle os premios das adegas e logo temos o xantar oficial e decirvos que hoxe houve que suspender o concerto da tarde polas previsións do tempo. Agardo que pasarades moi ben nesta programación, como todos os anos na Festa do Viño, e convidarvos a que ano que ven volvades a ver a nova edición que será 45 e que seguramente intentaremos que sexa como mínimo igual ou senón mellor. Vale? Moitas gracias a todos. O terceiro premio dado pola empresa Ana Blanca, Sin Palabras. No segundo lugar, premio dado polo Concello de Meis, a adega Santiago Roma Selección. Vete da costa arriba, costada. Non era boa. Que borderon aí un premiado. Papá cajado xa. Eu estaba de vacacións ese día porque eu aí non fiz nada. En primeiro lugar, premio doado polo Concello de Portas, a adega Pionero Macherato. Pionero. Hai que repartirse ahora. Un día se muere, mitad, ¿verdad? Bueno, pois rematou a festa do viño de Barro. Nada, nos agora vamos tomar un viño para rematar. Foi un fin de semana genial, recomendamos volver para o ano que ven. E se queredes que vayamos a vosa festa, pois só tedes que mandar un correo electrónico a defestaenfesta@canalriasbaixas.com ou chamar o número de teléfono 986 710741. Vémonos na seguinte festa.
Organiza Concello de Barro. Convídante Taller Emicar, a reparación do teu coche nas mellores mans, mecánica en xeral, chapa e pintura e cambio de neumáticos. Garural, infraestructuras contra incendios, rutas de sendeirismo e áreas recreativas, restauración patrimonial e traballos en madeira e selvícolas. Supermercado Atlántico, calidade e prezo na túa tenda de confianza, aberto ao mediodía. Clínica Dental Xesús Domínguez, odontoloxía xeral, implantes, ortodoncia, periodoncia e próteses, en Barro e en Cuntis. Novo estilo mobiliario, solucións para amueblar e decorar o teu fogar cos mellores prezos. Descubre as novidades do verán. E Tanatorio San Marcos, todos os desexos son importantes. Nos cumprimos o derradeiro.